Moi boas a todos, xentuza. Vamos a continuar un día máis con Cities Skylines e esta serie de Nova Quintans. Se vos lembrades do último episodio que fixemos foi ampliar, ir construindo isto, ampliar unha nova leira para liberar o tema da agua, que por sorte xa empezara a desaparecer un pouco esta mancha de merda, pero bueno, vamos crear outra máis grande entón. En fin, neste episodio gustaríame estar un pouco máis de chill, non? Ao final o episodio anterior eh, tivemos que crecer un pouco as presas porque se nos iba a xuntar, de feito, máis ou menos xa está por onde estaba os recolectores de agua, as tuberías, pero como xa crecimos bastante no anterior, neste quería ir decorando e deixando bonito que xa temos, non? Así que, bueno, esto tampouco significa que non vayamos a crecer nada, non? Pero sí que quero ir cun pelín máis pausado. Unha das cousas que fixemos máis ao final foi isto e como decilo, queda feo. Queda feo. Isto aquí tal queda feo. Em, Seguro que podemos facer algo mellor, non? Malo será. Vou intentar facer como unha mini rotonda aquí. Vale. E desta mini rotonda van sair o resto de camiños. Un pa aquí. Bueno, xa empezamos coa pesadilla de todos os días de que as rúas se conecten. De que as rúas se conecten. Vale, eu penso que aquí está conectado, ¿no? Pero ahora desconectoume isto. Ah, bueno, non, vale, a xente cruza igualmente, entón, estupendo. Eh... que alguén me pegue un tiro, por favor, porque é o que está facendo este xogo. Vale. E outro aquí. Ok. Podemos, en vez de tirar pa aquí unha liña, tirala pa aquí. Non me convence de todo, pero polo menos xa está máis xitoso que antes. Vale, tamén podemos poñer un pouco aquí, non? De feito, hai aquí unha entrada. Podíamos poñela aquí. Ai, non se conecta, que me cago en mi puta vida ya. Me desespera esta cousa do City Skyrim. Bueno, pois pa aí. Que así a xente que veña do metro poida subir. En serio, este teña que darlle unha volta no segundo que vai sair dentro dos meses teña que darlle unha volta porque é horrible. Que edificio novo teño. Isto pero unha estación de metro de moitos niveis, non me aporta nada. Non quero. Eu quero esta. Pero bueno, aínda falta. Ben, queda un pouco desnudo, ¿no? Em, Podemos porlle algo de árboles. Que árboles teñen aquí?
Que son estes? Demasiado grande. Eucaliptos. Temos que plantar eucaliptos. Non pode ser Galicia se non hai eucaliptos. Vale. Unha zona de árbores onde a xente veña pois a resguardarse un pouco, non? A facer o botellón polas noites. Vale. E aquí podemos por outro. Así non que hai un pouco de variedade, típico nas zonas así de campus e tal, que teñen moitas árboles e cartelitos en plan cos nomes científicos e esas cousas, que soe gustar moito. Pois aquí vamos a porlle así un par de árboles máis para dar sombra na plaza e tal. Vale. A xente está utilizando o camiño, algo que me alegra moitísimo. Logo que hai un pouco de céspede, non? Sin máis, así, non me molesta que a xente veña aquí a por a súa toalla ou algo que sexa, o seu mantel, e queda a ver cara ao mar e a mancha de merda. Non, non está de máis, típico de poñer a Panorama a tocar nas festas. Sí, Panorama ou París de Noia, xente, comentade. Em, por suposto, temos que porlle máis cousiñas aquí, que atopo, vale. Luces eu penso que non vai mal. Mellor un destos non viña de máis, non? Por aquí non me disgusta. Dalle máis homoxeneidade, non sei, parece que non son dúas partes diferentes, sabes? Que pertence ao mismo parque todo. Vale, papeleiras. Así nas entradas dos camiños e saídas, nas papeleiras. Vale, estupendo. Ah, mira, a xente está aquí. Que guai. Isto mola. No, nunca me fixara. De feito, non sei se é a primeira vez que poño este. Está guai que estén aí. Vale.
Faltanos poñer bancos por aquí. Aí non van quedar ben. Ao lado de cada farola para darlle un mínimo de simetría a todo isto. Que os vellos podan vir a sentarse e esas cousiñas. Incluso aquí ao carón da carreteira podría estar guai, mirando cara ao mar, pero bueno, probablemente acabemos construindo aquí. Así que nada. Uns bancos para a xente que ven a pola cita ou o que sexa, non? Que teñan de esperar. Vale. Ok. Podemos porlle algo deste pau aquí, non? Que está isto. Algo tipo así cultura vanguardista, ¿no? Bueno, aquí un carteliño coas direccións. Queda chulo. Podemos por unhas mesas destas. Isto mellor unha árbore para dar sombra aquí. Non viña mal. Que sexa así baixiña. Vale. Estaba, mira. Aquí xa que temos un espacio moi reducido vou poñer flores. Ou bueno, estos son moi coloridos. Cantos cores teño? 4 xustos. Non, este está repetido. Vale, así lle damos un pouco de variedade, non? Frutal, ou como queras dicilo. Floral, mellor, non? Bueno, floral tampouco, porque non son flores. En fin, da igual. Temos isto típico... Podemos poñer un memorial ao holocausto. Eu creo que por aquí é o lugar, non? Un memorial ao holocausto. E ao lado un tanque soviético para
Para recordar quen liberou os campos de concentración. Do millor é demasiado. Sí, eu estou buscando aquí. Vamos facer algo vanguardista por aquí. Vale. Nah, bueno, deixarse así. Se non vai ser rizar moito o rizo. Ok, bueno, vai pillando forma. Vai pillando forma o campus. Chachi. Despois, por aquí, nesta parte, acabo de ver agora, mentras facía isto, que tiña por aquí, nalgún lugar, como unha igrexa, ainda que sexa de tipo protestante, pode estar guai poñela aquí. Típica igrexa da parroquia, e non desentona para nada aquí como na zona de Casiñas e tal. Está ben, me gusta, podemos intentar, porque xa, xa bichedes que isto se basa en intentar conectar isto. Perfecto. Este quedou perfecto. Vale, que máis podemos ir facendo? Como vai isto? Bueno, parece que se solucionou algo o tráfico. Está entrando moita xente por aquí. Non moita. De feito, agora me acabo de lembrar que movimos isto para aquí. E sería voltar a poñer ali. Vale, temos demanda de casas. Vamos a por para rematar xa esta zona. Imos por aquí os últimos edificios. A ver que sale aquí. Se será unha gasolineira ou así, ainda podo deixala. Vale. Ok. Nestas zonas non sei que acabarei poñendo. Vale, puxemos Facenda tamén. Os tomillos sería interesante aquí en Facenda, como van ter que vir todos, ao final, aquí, a pasar por caixa. Pero queda torcido. Un aquí, outro aquí. A ver. Non sei eu, a ver se consigo conectalos aínda. Nah, isto non vai funcionar.
Vamos poñer aquí para a pista de atletismo e para adiante. Despois do millor aquí na esquina, non? Este edificio lle podía vir ben tamén ter o seu parking, claro. E esta casa non la cargamos. Xa está. Podemos por unha tenda. Sin esto. Vale. E así os deste edificio teñen parking. Isto mellor tiña por aí unha piscina. Non sei como quedará aquí. No, non me gusta como queda. Para nada de feito. Unha piscina pública onde podríamos poñela. Aquí detrás do centro comercial, non sei. Non me convence moito. A mira se podemos mover isto. Que vayan chupando xa merda. Vale, volvouse a encher de merda isto. Pero bueno, en algún punto ten que haber algo de tráfico e a entrada á cidade ao final a máis clara. Ata que non veñen moitos de aquí. Veñen moitos de aquí. O mellor se facemos unha saída de aquí. No, joder. No. Unha curva simple. Vale, pero vou a ter que mover isto entón. Esta saída, porque se non se meto unha entrada aquí, o sea que era o que estaba pensando, para entrar os coches por aquí e os que queiran sair vanse chocar. Ao final vanse estorbar uns os outros. Entón vou ter que mover iso. Traelo ata aquí. E de aquí facer algo así. E logo para sair de aquí facemos así. E así. Unha curviña tal. Vale. E conectamos isto. Damoslle a volta. E así librámonos de todos estes. De todo este carril que queiran entrar á zona industrial, que xa non veñan por aquí. Poden sair directamente aquí e non ves se xa entran. De feito é un exitazo isto. E incluso poden vir para aquí, xirar isto, girar aquí e meterse. Fantástico. Voulles quitar isto. Non hai stops ni nada, non? Vale. Non ves se incluso están metendo para aquí. Vale, xa parece que hai algo menos de tráfico aquí, Ya, 78, si que vamos mal de tráfico, De feito estamos subindo. Estamos subindo gracias a esto. Non sabía que estábamos tan mal co tráfico. Pero alégrome, vale.
Incluso podemos facer unha saída directo para aquí, para esta entrada. Nah, porque podrían xirarme aquí e meterse directamente. Nah, non me interesa. Pero sí, aquí reduciuse. Alégrome moitísimo por isto. O 72 é algo máis estable, me gusta, vale. Vale. Imos continuar. Aquí va ben unha maza un pouco rara, verdad, esta, eh? Non me gusta que estén os porcos aí soltos. Gua, debe cheirar a purín todo isto que debe dar gusto. Vale, imos poñer un pouco de oficinas por aquí. Ao final toda a cidade son oficinas. Pero que lle renta a xente, que lle vou facer eu. De feito, hai que ir pensando en poñer aquí un colexio, e isto mellor sería importante ir poñéndolo xa. Nah, aquí é perfecto, a verdad. É un pouco grande, pero bueno, ao ser desta estética, colexio alemán, belga e español, pois bueno, non penso que desentone. Vale, se poñemos o colexio temos que poñer tamén un instituto. Este é moi grande, ainda que non é mala opción, típico colexio. Isto é un cole. E é un insti. No, pois aquí. Vale. Típico insti de ricos, privado. Non, así xa a xente ven a traballar e trae as crianzas. Vale, parques non teñen esta xente tampouco. Mm,
Podo porlles unhas canchas de fútbol. Facer esta rotonda, esta mazada, todo un parque gigante. Isto podemos poñelo aquí para embelecer esta parte, non como típica fábrica bella, conserveira ou algo así que había, non? Antes no pasado, que ahora está aí. De tenis, unhas canchas de baloncesto que penso que non teñen ningunha. Bueno, sí que teñen, non? Aquí puxemos unhas. Sí que teñen. E de tenis puxemos este club privado, así que falta fútbol. Así dame para dous. Non me dá para dous. Vale, unhas canchitas de fútbol. A xente ademais entra, está guai. Vale, vamos a porlles un camiño de grava. Vale. Podemos por aquí un kiosquito ou algo. Un kiosquito para... Como indo. Para comprarse... Eu que sei, algo, non? De beber. Expomos uns bancos. Estos grandes, claro, porque ten que ser para todo un equipo. Podemos por aquí un reloxo para que a xente sepa canto tempo leva. Non as fontes, non, as papeleiras sí. Aquí, outra aquí, ao lado do quiosco, aquí e aquí. Un par máis aquí se caben. Que máis? Unhas árbores, non? Algo un pouco máis xeitoso. Vale, perfecto. Teñen aí un parquecito, estupendo.
Poñemos por aquí máis casas. Aquí tendas. Vale. Pregúntome como irá o metro. Non, tren non, metro. Vale, vai moi ben, de feito. Voulle cambiar as cores. Un sexa branco, como a Renfe. Em, Vale, sí que está collendo moita xente este metro, eh? Mirade como que de cheo vai. Vamos a seguir un pouco. Este canta capacidade ten 150, este 300. Si, vamos a porlle máis capacidade. Para 500 personas, maña. Cada un. Non me parece exagerado. Porque xa están tendo iso e ainda non temos todas as rotondas feitas, ben? Aquí como vai isto. Vale, sigue saturando un pouco para entrar aquí. Bueno, en feito fai un pouco raro, porque entra para aquí para meterse para aquí. Eso non ten ningún puñetero sentido. Esto tendría que ser obligatorio meterse para aquí. Porque si no me están rompendo esto. Como odio esto na vida real, que fagan esto. O sea, colapsas a cidade por comer cu. Vale, unha cousa que podemos facer é porlle vía doble a isto. Vale, aí non vai a deixar. Vale, non nos vai a deixar basicamente por estas conexións. De feito, se xa valeiráramos isto, vou mover un pouco para aquí. E vou a quitar isto. No. A ti vou a mover tamén para aquí. E vou vos cambiar a doble vía, que ahora xa debería de poder facelo. Non vai solucionar moito isto, eh? Vai facer máis grande o atasco, pero bueno, polo de agora nos sirve. Vale. E ti voltas a caber aquí? No, xa non cabes. Bueno, aquí non me disgusta como queda. Non me disgusta. Queda esta mazán libre sempre. Vou quitar isto de aquí. Pero non me disgusta. Queda ahora esto así raro. Pero bueno, borramos, poñemos un pouco de camiño cara aquí. E xa está. E aquí facer camiño non ten moito sentido. Podemos facelo dende aquí, capaz. Pero sen máis, porque isto é unha unión coa autopista. Entón, nada. Podemos poñer algo aquí, non? Agora que ves un pouco baleiro, non?
No, vais a vivir aquí. Checa aquí e tal, por manter un pouco a simetría. E imos continuar poñendo oficinas, que a que xente nos demanda como tolos. A electricidade xa podemos poñela algo mellor. Si, isto vámoslo quitar. Vamos deixar iso mentras crecemos por aquí. Aquí tamén detrás de estos van vir oficinas. Seguimos necesitando máis recursos públicos para aquí. Un cementerio non viña mal. Aquí non me disgusta. Precisamos tamén médico. Ai, que pena, o hospital non entra por nada. Non teño un centro infantil. Imagino que se refire non como pediatra. Non teño pediatra. Aquí xusto no centro. Bueno, isto mellor debería de ir aquí, no? De feito, aquí entra guai. Ao lado do hospital. Ten sentido. Pero seguimos precisando un médico. Isto mellor unha máis... Non unha oficina así máis tal. Un centro médico algo máis modernillo. Tampouco fai dano. Policía. Que xa íbamos mal, moi mal de policía, de feito. A ver quen se mete neste metro. No, aquí non pode ser. Isto na rotonda. Bueno, poñer aí. De feito, bueno, poñer máis tal. O Citroën da Garda Civil. Onde se mete o coche patrulla ese? Bueno, da igual. Toda esta xente que vende aquí. Sí que me está pillando moita xente esto, tal. Autobús tiña por aquí, unha línea de autobús. Non teño línea de autobús. Pois eso vou solucionar agora. A xente que queira vir a Hacienda pode tirar dende aquí. Aquí no fútbol.
un que pase polo centro. Recolle aquí a alguén máis. E veña. Vale. E xa eliminamos ese cable do demonio. Vale, xa crecimos un poquinho. Podemos pôr máis tendas aquí. Vou arriscar e vou poñer un pouco de densidade alta. A ver que tal sale. E si, vamos a rematar con isto. Bueno, rematar non sei canto levo de grabación. Si, xa podemos ir rematando. Vamos a acabar facendo este parque. Vamos a empezar a cabrearnos con un pouco de isto. Non como un camiño, non? Que ven e va, como a vida mesma. Sí, non me disgusta. Vale, imos a porlle destes como se fora un cemiterio. E sin bancos. Este non vai ter bancos porque na vida non te podes parar, non? Este árbol non me gusta. Unhas acacias non me disgustan como quedan. Vale, e outro parqueciño. Un espacio verde onde vir a dar unha volta, a reflexionar. Vale. Bueno, pois eu penso que podemos ir deixándolo por aquí. Este episodio... Hostia. Estes bombeiros de onde veñen? Vendrán de esta, me imagino, non? Deste distrito. Moito semáforo hai. Sí, de aquí. Que teñen... No, quero coches aleatorios. Vou quitar os semáforos e deixámolo. Todos estes semáforos non valen para nada. Imos deixalo...
De momento, con así, con una especie de seda. Aquí no centro sí que vou poñer un semáforo. E aquí o mismo. Vale. Non hai máis cruces con tal. Pois bueno, como vos dicía, xente, espero que vos estedes gozando esta serie tanto como a min. Que eu, bueno, pérdome aquí como parvo. Pérdome aquí como un parvo. Nada, o dito. Se vos está gustando, dadelle like, comentade, compartide, bebede agua para seguir vendo esta serie. Nada, besiños. Vémonos.